Ben, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 26 de febreiro de 2021. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto da sesión do día de hoxe único é comparecencia do Concelleiro Delegado do Urbanismo e Patrimonio do Concello de Betanzos para informar a de contas das levadas a cabo nas inmediacións na fonte de 4 estacións do Parque do Pasatempo. Grazas, señor secretario. Antes de comezar, vou a ler textualmente o que di o Regulamento Orgánico Municipal ao respecto das comparecencias e di así. O desenvolvemento das comparecencias axustarase aos seguintes trámites. Exposición oral dun dos concelleiros autores da iniciativa por un tempo máximo de 5 minutos a exclusivo obxecto de precisar as razóns que motivan a comparecencia. Intervención do comparecente por un tempo máximo de 10 minutos. Intervención dos representantes dos grupos políticos por un tempo máximo de 5 minutos cada un para fixar posicións, facer observacións ou formular preguntas. E, por último, contestación do comparecente por un tempo máximo de 5 minutos. Polo tanto, doulle a palabra á voceira do Partido Popular como autores da solicitude deste pleno extraordinario. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Pasado mes de decembro, os conocedores da construción municipal por cargo municipal nas inmediacións da fonte da estación. Tal e como recolle o decreto 23/20 do 6 de febreiro, polo que se declara ben de interese cultural Vic o Parque do Pasatempo de Betanzos na súa terceira disposición, delimitación e contorno de protección. A delimitación do xardín histórico corresponde coas referencias catastrais número X, segundo os datos da sede electrónica do Castro, incluindo nela os seus muros. Tamén forman parte da declaración a Estatua da Caridade e a fonte das 4 estacións, localizadas na parcela X. Tamén forma parte do ben calquera dos restos ou evidencias de estructuras e materiais orixinarios da construcción do parque que se atopen no ámbito da parcela de Bandica e o ámbito da zonificación arqueolóxica recollidas no anexo 3 deste decreto. En especial, nos referidos aos restos do muro de peche da parcela orixinal actualmente localizado entre o pabillón de deportes e a piscinas, os materiais ornamentais procedentes da Casa da Taquilla e do estanque da gruta localizados no auditorio. Tamén recolle que a entrada en vigor deste decreto obriga ao Concello de Betanzos a incorporalo ao seu planeamento urbanístico geral e a engadir determinacións específicas para a súa protección e conservación nas condicións establecidas no artigo 35.5 e na disposición transitoria cuarta da Lei 5/2016 do Patrimonio Cultural de Galicia. Igualmente contempla que a complexidade e heteroxeneidade da problemática da conservación derivada do especial singular do ben requiren dunha análise complexa e multidisciplinar. A declaración tamén recolle a posibilidade de desenvolvemento dun proxecto integral de conservación. Por outras cousas, recolle tamén os criterios para a mellora das condicións do contorno e instrumentos para unha axeitada interpretación dos grupos escultóricos illados da Estatua da Caridade e tamén da fonte das 4 estacións. Así mesmo, no anexo 2 relativo ao seu réximen de protección, este réxime implica a súa máxima protección e tutela, polo que a súa utilización quedará subordinada a que non se poñan en perigo os valores que aconsellan a súa protección e que en concreto poden resumirse nas seguintes obrigas: deber de conservación, intervencións sobre o parque e as subpartes poderán promoverse, evidentemente, actuacións de mantención preventiva, restauración e reestructuración necesarias para garantir a seguridade, a integridade e estabilidade
do parque e das súas partes para asegurar a conservación dos valores culturais do xardín histórico. Poderá desenvolverse un proxecto ou plan integral de conservación do xardín histórico que desenvolverá, cando menos, os aspectos recollidos nos anexos do decreto que acabo de citar ao inicio, que recollan medidas de carácter xeral ou que requiran a intervención en ocasión das súas condicións actuais. Un deber de comunicación, evidentemente, comunicar á Consellería competente en materia de patrimonio cultural calquer dano ou prexuízo que sufrise e que afecte de forma significativa o seu valor cultural. Tamén, en materia de uso, en calquera caso, a protección do ben implicará que as intervencións que se pretendan realizar terán que ser autorizadas pola Consellería competente en patrimonio cultural e que a súa utilización quedará subordinada a que non se poñan en perigo os valores que aconsellan a súa protección. Despois de toda esta exposición e tras un mes dende a polémica obra e sen que por parte do Goberno se nos dira e se nos trasladara ningún tipo de explicación, e tendo en conta a gravidade da citada execución, dende o Grupo Municipal do Partido Popular solicitamos en pleno ornario unha comparecencia do mesmo patrimonio do Concello de Betanzos, no que recibimos o voto en contra do Goberno Municipal. E por iso que, ao tratarse dunha execución que nos ocupa tanto, evidentemente, pois trasladamos ao Concello de Betanzos a posibilidade de iniciar pois un pleno ordinario no que hoxe nos atopamos. Nesta mire, teñen nada máis que decir, moitas gracias e boas tardes. Grazas, voceira. Non sei o resto de membros da corporación, pero eu escoitaba regular. Digo yo por se quere comprobar o sonido para vindeiras intervencións. Antes de continuar, e ao fío do que acaba de decir, simplemente decir que o grupo de goberno non votou en contra deso, senón da urxencia da súa proposta. Foi o único que se votou no pleno ordinario de xaneiro, porque poido incluílo como un punto máis dese pleno ordinario, tiveron tempo para eso. Non votamos en contra de comparecer, senón da urxencia naquel momento. Dito eso, agora, e tal e como lín segundo o regulamento hai uns minutos, ten a palabra o concelleiro delegado de Urbanismo, Educación e Deportes para dar as explicacións que considere. Voceiro delegado, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, boas tardes a todas e todos. Antes de dar paso ás explicacións das actuacións realizadas na contorna da fonte das 4 estacións, gustaríame deixar claro aos veciños e veciñas de Betanzos que este goberno, en consecuencia este delegado, nunca se negaron a dar explicacións do sucedido na fonte das 4 estacións. Ao contrario, desde o primeiro momento este goberno púxose a disposición de quen así o pediu para dar as oportunas explicacións do alí sucedido. De feito, e antes de chegar a esta comparecencia, tanto o Partido Popular como o BNG, en este último caso, o BNG fixo unha pregunta ao pleno en decembro, pois tiveron diferentes oportunidades para traer a debate esta situación. Tiveron o pleno ordinario de decembro e o pleno ordinario de xaneiro para presentar unha moción ou calquera tipo de iniciativa respecto do alí sucedido. Por tanto, sen entrar a valorar ninguna estrategia política de ningún grupo, simplemente quero desmentir a afirmación do Partido Popular de que este goberno se negara a dar explicacións. Este goberno sempre está a disposición dos veciños e das veciñas, das entidades e, como non, dos medios de comunicación que realizan un gran traballo de contraste e difusión da información. Ben, e agora paso a explicar o sucedido na contorna da fonte das 4 estacións.
Nos últimos meses do pasado 2020, en concreto no mes de outubro, a Concellería de Deporte recibe a solicitude do Club Multideporte Betanzos, máis coñecidos como as Vellas Non Paramos, para dispoñer dunha pista de salto de longitude. Unha pista no ámbito no que se sitúan as piscinas municipais, o pabillón polideportivo, as pistas cobertas, o skatepark, o Estadio García Irmáns e demais dotacións que son ben coñecidas polos veciños e veciñas de Betanzos. A necesidade desta actuación ven motivada pola situación social e sanitaria que desgraciadamente está tocando a vivir a causa da COVID-19 e que, por tanto, suxire fomentar dunha maneira ou de outra a participación de actividades nos exteriores. Por tal razón, esta Concellería accedeu á petición formulada, pero que por un erro estas foron executadas nos arredores da fonte das 4 estacións. Ben é certo que este lugar, sumado a outras opcións, foi exposto pola súa proximidade ao colector de obra que usaba de maneira temporal o Club de Atletismo para depósito de material, pero en ningún momento decidise porque fora o lugar nin provisional nin definitivo. Lugar que a vivas luces vese que non era nin é o máis adecuado. Unha vez realizado, polos motivos que acabo de sinalar, gustaríanos aclarar que esta intervención en ningún momento atenta contra o fonte, que, por tanto, non atenta contra o ben. Tal e como informou a arquitecta municipal, o pasado 19 de xaneiro, os traballos ali realizados non producen ninguna alteración e sinala que é unha actuación realizada ao nivel do chan e que mesmo é unha actuación concordante cos usos previstos no planeamento, sendo, por tanto, unha actuación totalmente legalizada. Como dicía, é unha actuación de carácter superficial e que tamén, como se dilúe no proxecto de reposición de legalidade, esta apenas conta cunha profundidade baixo a rasante visible. Con todo, en este mesmo ámbito, no ano 2010, e dentro dun plan de obras de Diputación, este Concello, nese momento gobernado polo Partido Popular, sí que realizou obras dun calado incomparable con esta actuación, como foron obras que no seu momento supuxeron movementos de terras, pavimentacións, drenaxes, barandillas, instalacións de servizos, etc., etc. Sumado a diferentes actuacións que tamén en gobernos socialistas que, como é evidente, coméronse ao parque orixinal. Por tanto, eu creo, e nós creemos que, estando en sintonía en que esta é unha actuación que non encaixa en absoluto coa estética e a contorno da fonte e que foi realizada de maneira errónea, e a pesar de que esta, como dicía anteriormente, sexa unha intervención totalmente legalizable, este Concello, en virtude do artigo 152.3 da Lei do Solo, pois decide optar pola restitución da situación anterior. Situación a que chegaremos unha vez chega este Concello o permiso de patrimonio que foi xa solicitado o pasado 11 de febreiro. Unha vez máis, xa para rematar esta primeira intervención, quero trasladar aos veciños e ás veciñas de Betanzos, así como as diversas entidades que, preocupadas pola situación e o porvir do Parque do Pasatempo, que o compromiso e a preocupación deste goberno municipal é o máximo compromiso e preocupación que está a dar os seus froitos como é a próxima licitación da restauración do estanque do Retiro ou como é a adxudicación da redacción do proxecto de restauración de rehabilitación integral do estanque das grutas e da fonte das 4 estacións. Todo isto sumado a todas aquelas actuacións de urxencia que tamén se están ou inminentemente se van a executar, como son actuacións de consolidación no muro de Argentina ou na mesma fonte das 4 estacións. Tamén quero celebrar o compromiso adquirido nestes días por parte da Xunta de Galicia, que parece que dunha vez por todos decide actuar. Decide actuar por agora
a través da licitación do plan director. Un plan director a raíz do compromiso xa adquirido con anterioridade polo Conselleiro de Cultura co anterior alcalde Ramón García e reforzado o pasado ano 2019 por parte do presidente da Xunta coa alcaldesa María Barral. Un plan director que ten que ser unha ferramenta, unha guía que oriente cara ao futuro do porvir do parque, pero que está claro que sen cartos non ten futuro. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Grazas, delegado. E agora, como decía Candolín, o seguimento desta comparecencia terán a palabra os diferentes grupos políticos. Por tanto, en primeiro lugar, ten a palabra a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Voceira, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa tarde a todas. Quixera comezar esta intervención cunha pequena cronoloxía. Ben, o 11 de decembro de 2020, as integrantes do BNG de Betanzos observábamos en primeira persoa como se comezaba a mover terra arredor da fonte das 4 estacións, e cando decimos arredor queremos decir a 1 metro escaso, cunha excavadora. Por tanto, pode tratarse dunha obra superficial, mas nas obras superficiais non se utilizan excavadoras, utilízanse outro tipo de elementos. Ante a proximidade do pleno, agardábamos a facer a nosa denuncia á propia sesión plenaria que tivo lugar o 15 de decembro. Nesa sesión preguntábamos, con todo o equipo de goberno diante, quero que quede claro isto, con todo o equipo de goberno diante, pola natureza desas obras, pola súa finalidade e polos permisos que tiñan para leválas a cabo. Uns permisos que pedimos unhas horas despois a través da sede electrónica. Nos días seguintes atopámonos cun silencio total e absoluto. Ata 3 veces pedín eses permisos, tanto en persoa como por teléfono, aos empregados municipais, aos funcionarios responsables do rexistro do Concello, e esas 3 veces me foron negados por diversos motivos. Recalco isto ao fío desas explicacións que di vostede que deu. Desde logo as explicacións da carencia deses documentos ou do motivo da carencia deses documentos aínda non chegaron ás mans do BNG de Betanzos, cando queira. Por outro lado, gardaron silencio pola obra, unha obra que, repito, todos os aquí presentes coñecen. Ben, o 28 de decembro, que todos lembramos, coñecimos a través das redes sociais o resultado desa grande obra, unha pista de salto. Desde o BNG en ningún momento negamos a utilidade ou a necesidade desa pista de salto. Por suposto que os rapaces e rapazas de Betanzos necesitan infraestructuras deportivas. O que nos molesta ou nos incomoda é a necesidade de instalalas en riba dun ben de interese cultural. Ante o ruído mediático e social, optaron por dicirnos a todas, mediante nota de prensa, que era provisional. Ben? Xa no mes de xaneiros, logo de saber unha vez máis pola prensa que non había permiso de ningún tipo da Dirección Xeral de Patrimonio, e logo dunha nova pregunta do Bloque Nacionalista Galego no pleno, optaron por botarlle a culpa ao obreiro. O Partido Socialista Obreiro botalle a culpa aos empregados que construíron iso. Non negue, por favor, señor delegado. Iso está recollido nos medios, concreto no xornal de ACEBE do mes de xaneiro. Desculpe, do mes de febreiro, a ese me engano. É dicir, o PSOE, que sabía que se estaba a facer algo sobre un ben de interese cultural, logo das nosas preguntas en pleno, botoulle a culpa á empresa que estaba a construir esa obra. Ben, a día de hoxe, a pesar desa información que polo visto nunca se nos nega, sigue a haber unha serie de preguntas que siguen sen respostas. Primeiro, por que se escolle esa localización? E por que, se era un erro, non se fai noutro sitio? Que instruccións se lle dio en concreto a esa empresa? E, por certo, houve unha licitación desa obra ou, como sempre, esa obra fixose sen a correcta licitación e sen seguir os prazos axeitados? Por certo, se foi un erro, por que non se parou se o 15 de decembro nos desdixemos que se estaba a facer un movimento de terras ao lado dun ben de interese cultural? Por que non se parou no seu momento? máis preguntas sen resposta. Canto valeu esa obra? E canto nos vai valer a todos e a todas as betanceiras mover esa obra?
É dicir, imos pagar facela e imos pagar desfacela e facela noutro sitio. E por último, cal vai ser a súa localización final? E por favor, desta vez, expliquen ben cal ten que ser a localización. Nós, como BNG, o único que temos claro é o seguinte: o equipo de goberno importalle tanto o patrimonio de todas e de todos os betanceiros como as interpelacións que os grupos da oposición facemos nos plenos. Porque senón terían parado esa obra. Nestes días sucederonse anuncios de diferente tipo, claro, duns e doutros. A Xunta anuncia a licitación dun plan director. Por certo, logo dunha pregunta do BNG nunha comisión de Cultura no Parlamento, unha comisión moi interesante que lles recomendo ver para que vexan como o delegado de Cultura do Partido Popular de Galicia lle chama ao noso parque o Parque do Pasamento, moi explícito. O Concello tamén nos anuncia a recuperación da contorna da fonte, iso sí, sen poñer un só euro nos orzamentos, nin un só euro máis alá dese convenio tan mencionado coa Deputación da Coruña. O único que esperamos desde o BNG é que alguén asuma responsabilidades, aínda que ben sabemos que isto é algo que vai moito máis alá do individual. É dicir, esta non é unha cuestión do erro dunha persoa ou do erro dunha empresa. Isto é un problema de falta de respeto polo patrimonio de absolutamente todas as betanceiras, os betanceiros e as galegas en xeral. Por favor, valoren o noso pasado, o que nos fai ser quen somos, o que nos leva a ser singulares e diferentes, porque esa será a única chave para que o pasatempo teña un futuro. Moitas grazas a todos polo seu tempo. Moitas grazas. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señor delegado de urbanismo, eu penso que si tiveran en conta aos medios de comunicación hoxe estarían presentes, pero non só hoxe, estarían presentes en todas as sesións plenarias que levamos celebrando de forma práctica, as que non lle dan incorporado tanto a transparencia aos veciños e tamén aos medios de comunicación. Vostede, como o Grupo Municipal do Partido Popular, sabe que a provisionalidade das obras non exime do cumprimento da legalidade. Voulle dicir unha cousa: cando o PP fixo obras no Parque do Pasatempo, o Pasatempo non era Vic, o Pasatempo é Vic dende épocas recentes. Acaba de decir que solicitaron o permiso a pacto 11 de febreiro, unha obra executada no mes de decembro. Polo tanto, vostede acaba de recoñecer que se trata dunha obra ilegal, sen permiso, sen autorización do organismo competente para autorizala. Vostede iniciou o correspondente expediente de contratación, hai informe da arquitecta municipal, hai informe do secretario municipal, hai informe da interventora municipal, pediu vostede 3 orzamentos para executar esta obra. Cal foi o custe desta obra? Ahora din que van a repoñer a legalidade. Cal é o custe da reposición da legalidade? Unha vez máis, os betanceiros e betanceiras temos que pagar a nefasta xestión do goberno municipal. Non nos chega con ter unha fatiga pandemia, non nos chega con ter unha fatiga económica, non nos chega con ter unha fatiga social. Temos que ter a fatiga do goberno municipal de Betanzos. Penso que é o momento dos veciños e das veciñas. Os veciños e as veciñas precisan que non se tire ao lixo nin un só euro. É o momento no que as meteduras de pata non valen. É o tempo de estar á altura da nosa cidade. Caese a pedazos. Non precisa inútiles no goberno municipal. Non precisa que o goberno municipal empuxe a Betanzos a UCI. Betanzos guilla só, pero o goberno municipal o empuxe a estar na UCI. Por favor, póñanlle empeño, traballo e remo ao noso concello.
e así brillaremos como merecemos. Nada máis que engadir. Espero que conteste a todas e cada unha das preguntas que acabo de facer. Moitas gracias e boas tardes. Grazas, voceira. Voceiro do Partido Socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, vou empezar esta intervención contestando dous aspectos que saliron a colación neste debate sobre ocultación de información, oscurantismo, falta de transparencia, medios de comunicación. Vamos a ver, no pleno ordinario do mes de decembro se fixo unha pregunta por parte do Bloque Nacionalista Galego e tal como recolle o regulamento de organización municipal, as preguntas realizadas no pleno contestaránse no seguinte. Polo tanto, esta pregunta contestouse no pleno ordinario do mes de xaneiro. Ocultación de información ninguna. Oscurantismo ningún. Falta de transparencia. Collan o portal de transparencia do Concello de Betanzos, pregunten os seus grupos provinciais na Deputación Provincial quen é quen presta este servicio da sede de transparencia e diránlle, como se nos manifestaron, a nós que a sede de transparencia do Concello de Betanzos é unha das máis completas da provincia. E máis, nos pediron, por favor, que non lles enviáramos tanta documentación, posto que non podía ser recollida. Falta de transparencia que os medios de comunicación e a venciñanza non pode acceder ao contido destes plenos. Xa se lles contestou que se ian tratar de facer online, en directo, pero ao día seguinte todos os plenos que se celebraron de forma telemática estiveron colgados na web municipal menos un, é certo. Pero vostedes que tanto defenden os empregados e as empregadas municipais, ese foi o motivo, porque ao día seguinte da celebración do pleno esa persoa colleu vacacións e evidentemente non lle dixemos que colgara o pleno no desfrute das súas vacacións. Manifestaron que nos negamos a dar explicacións no pleno de xaneiro. Como ben dicía a alcaldesa, presentaron unha moción de urxencia cando se lles enche a boca aos voceiros e voceiras do Partido Popular, falta de documentación, que non coñecemos o procedimento administrativo no grupo e neste goberno, o que votamos en contra foi a declaración de urxencia. Tiveron tempo suficiente para presentar iniciativa, petición de comparecencia ou moción no pleno ordinario de xaneiro en tempo e forma. O que utilizaron foi a moción de urxencia pensando, os vamos a coller desprevenidos, os vamos a forzar a debatir este asunto e se se negan, decimos que están facendo obstruindo a función fiscalizadora da leal oposición. Pois non, a figura da moción de urxencia está aí para tratar no pleno asuntos que surxen dende a convocatoria á celebración. Pois vostedes presentaron por urxencia algo que poderían haber presentado de forma ordinaria. Foi o que se negou este grupo, a declarar a urxencia. O puideron haber feito de forma ordinaria. Por lo tanto, utilizaron a figura de urxencia para atacar directamente e frontalmente de forma política e personal ao delegado de urbanismo. Isto é o que pretende o PP. O parque non lle importa nada. Nada de nada. Inútiles. O que é inútil para Betanzos é o Partido Popular de Betanzos. Eso sí que é un inútil. Non diga que non quere un goberno inútil. Os únicos inútiles son vostedes. Voceiro, perdón un momento. Xa ia interrumpir antes a voceira popular. Pido, por favor, que non se utilicen descalificativos, nin por parte da voceira do Partido Popular que usou esa palabra na súa intervención, ni por la súa parte tampouco nesta intervención. De verdade, creo que se pode explicar todo perfectamente sen faltar ao respeto a ninguén. O mismo para a voceira popular que para o voceiro socialista. Por favor, aos dous, respeto.
Pode continuar. Desculpa, señora alcaldesa e o resto da corporación, pero utilicei o mesmo calificativo que utilizaron con nós, ningún distinto. Manifestaran que Betanzos se cae a Xunta. A pedazos, sí, as últimas casas da Xunta non a caeu, é certo, pero non é culpa da Xunta. De feito, de forma en colaboración, acudimos a prestarles apoio e axuda aos representantes do Instituto Galego de Vivenda e Solo, porque lle pode caer a Xunta, lle pode caer a un particular. Non vexo eu que ten culpa o goberno municipal en que caera unha casa. A min personalmente caeu unha casa encima da miña gobernando o Partido Popular no goberno municipal, e a culpa non foi do goberno municipal, foi dos propietarios desa vivenda por non tela adecuada. Por lo tanto, utilizaron a figura de urxencia para atacar, reitero, ao delegado de urbanismo. Non é a primeira vez. Acúsanos de que non nos importa o parque. A que non lle importa o Partido Popular de Betanzos. Mire, foron gobernos socialistas en Betanzos os que adquiriron o Parque do Pasatempo alá polo ano 1986, cando estaba en mans privadas. Foi un goberno socialista da Xunta de Galicia, mediante a Consellería de Ordenación do Territorio e Obras Públicas, cando no ano 89 financiou un concurso de ideas para a restauración da parte nova do parque e leváronse a cabo as obras no ano 1990. Foi un goberno socialista no Estado da Nación o que en varias subvencións para escolas taller puxo cartos para a rehabilitación do parque. Podemos discutir se foron máis acertadas ou menos acertadas, pero os investimentos aí estiveron. Entendemos que se fora na actualidade se faría de outra maneira, pero, insisto, naquel momento apostouse de forma decidida, cuantitativa e cualitativamente. Que fixeron os gobernos populares? Dentro do Concello, dúas tarimas de madeira, dúas pantallas que houve que retiraron as papeleras do parque porque causaban impacto visual e cubriron os baños de madeira. Cando volve este grupo ao goberno, no ano 2011, volve o compromiso para a recuperación do parque, se fan xestións e se consigue o compromiso firme e decidido da Deputación Provincial da Coruña para participar na rehabilitación do parque, e a propia Deputación proponlle á Xunta de Galicia facer un convenio tripartito no que financiaría a Diputación 600.000 euros, 600.000 euros a Xunta de Galicia e o resto, o 20% dese 1.200.000 euros o Concello de Betanzos. A Xunta non quixo. Por lo tanto, si a Diputación mantivo o seu compromiso firme, reservou 600.000 euros para a rehabilitación do Parque do Pasatempo, o Concello de Betanzos redactou o proxecto de rehabilitación do estanque do Retiro, a Deputación da Provincial da Coruña destinou parte desos 600.000 euros, concretamente 420.000 para a restauración e levar a cabo este proxecto, lle corresponden 105.000 euros ao Concello e quedan, polo tanto, 180.000 euros na Deputación Provincial que, unidos a ese 20% que ten que achegar ao Concello, será o que se destine para arranxar o estanque da gruta e a fonte das 4 estacións. Señora voceira do Galegá, aquí está o financiamento. Obviamente non vamos levar no orzamento 2021 orzamento para obras do 2024 ou para obras que sí poden ser neste ano. 2024 foi para poñer un exemplo, non quero decir con isto que a fonte das 4 estacións e o estanque que queda pendente da gruta se restaure no 2024 restaurarase en canto o proxecto este redactado, teñamos o visto bon de patrimonio e o convenio asinado ca Deputación Provincial. Por lo tanto, interese pola rehabilitación do parque, todo por parte do Goberno Municipal, por parte da Deputación Provincial da Coruña. Si, é certo, celebramos que a Xunta mantivese o compromiso adquirido no tocante ao apoio técnico, dixo que non ia poñer un só euro ata que o parque fose declarado ben de interés cultural e que iba tamén mostrar o seu apoio técnico para a elaboración dese plan director, así se comprometeu
o conselleiro de Cultura no seu momento co alcalde Ramón García, así o refrendou a alcaldesa María Barral e así foi, acaban de licitar o plan director. Tamén é certo que o 13 de febreiro do ano 2019 o presidente aquí en Betanzos manifestou que todas as administracións tiñamos que comprometer fondos para a rehabilitación do parque. Efectivamente, Deputación da Coruña 600.000 euros, Concello de Betanzos o 20% desos 600.000 euros e a Xunta de Galicia votou en contra dunha emenda do Partido Socialista de Galicia na elaboración dos orzamentos do ano 2020 da Xunta de Galicia e en contra dunha emenda do Partido Socialista na elaboración dos orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2021. Se nos di que a este goberno non lle interesa o noso patrimonio. Mire, no pasatempo, acabamos de solicitar medidas urgentes para a consolidación da fonte das 4 estacións. Eso foi o que se solicitou o permiso a patrimonio e creo que foi este mércores cando se debatiu na Comisión Provincial. Adxudicamos a consolidación do muro da Argentina do Parque do Pasatempo. Adxudicamos a redacción do proxecto da recuperación do estanque da Gruta e da fonte das 4 estacións. No período 2011-2020 investimos 1.810.000 euros no patrimonio do noso casco histórico. Rúa Nova, Porta do Orro, Rúas Bares, pavimentación na Pescadería e na Torre, Porta do Orro, saneamento nos Prateiros, Rúa Cañota, Plaza de Enrique IV, Rúa do Pinche, Rúa dos Ferradores, Rúa Cerca, Rúa Lanzós, Fonte de Unta, Rúa da Marina, Manuel Roé ou Rúa Nova. Patrimonio municipal, por citar algo, 3 fases na rehabilitación do lavadoiro, 143.000 euros, a recuperación ou mantemento de parte do edificio Liceo e do claustro do convento de San Domingos, 85.000 euros, a restauración do palco da música, por 110.000 euros, e o proxecto da recuperación do convento de Donas, que esperemos poder levar a cabo durante este ano 2021 por valor de 350.000 euros. Por lo tanto, se algún goberno se ocupou e se preocupou polo patrimonio da nosa cidade, foi o goberno socialista. Reitero, persecución política, reitero, persecución persoal e reitero as miñas desculpas por utilizar o mismo calificativo contra o Partido Popular de Betanzos que utilizou contra este goberno municipal. Moitas gracias, señora alcaldesa. Grazas, voceiro. Agora, despois da intervención dos 3 grupos políticos, por último, ten a palabra o comparecente. Delegado, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, quero agradecer a intervención de cada un dos grupos desta corporación, pero honestamente creo que ao escoitar a boa intervención creo que se están deixando atrás o que considero que é importante para este grupo. Creo que é importante tamén para os veciños e veciñas de Betanzos. Simplemente que é o presente e o futuro do parque. Eu entendo e comparto moitas das apreciacións, entendo a súa posición como oposición á súa labor fiscalizadora, pero ben, tamén me gustaría que o Partido Popular actúe coa Xunta co mismo ímpetu e coa mesma vehemencia e incluso con algunha falta de respeto que actúa con este goberno. Goberno que, como xa dixen, que actuou que xunto coa Deputación é o único goberno que destinou fondos para a rehabilitación do parque. Así que, señora Vázquez, señora portavoz do Partido Popular, dedique ese empeño e traballo como traballadora do Partido Popular na Xunta en exixirlle, en demandarlle fondos á Xunta de Galicia e aos seus colegas no Parlamento de Galicia que non voten en contra de calquera emenda que supoña economías para a recuperación do parque. Como xa dixe, esta foi unha actuación incorrecta e errónea. Pero foi unha actuación que en ningún momento se fixo ni con dolo, ni con ninguna mala intención e non se produciu ningún mal no ben. Que sí,
que está claro e que a todos interésanos que para que o parque estea nas condicións máis adecuadas, que calquera actuación que ali se faga sexa coa máxima transparencia e, como non, co máximo dos cuidados. Cuidado para manter o que ou para salvar o pouco que queda do parque. E a colación coa intervención do portavoz do Grupo Socialista, quero redundar na súa intervención, tamén para poñer en alza a acción do Partido Socialista en diferentes gobernos, tanto locais, provinciais e autonómicos. Como dicía, desde a súa compra no ano 86, pasando pola súa rehabilitación no pasado, o que ven a demostrar que ese compromiso non é de agora, senón que é un compromiso que xa foi no pasado. E é por iso que quero recalcar novamente a importancia do plan director, pero do plan director como unha ferramenta cara a futuro, unha ferramenta que nos sirva e que nos comprometa como Concello, estea quen estea a fronte do Concello, e que comprometa a que o parque non volva a situación na que se topa a día de hoxe. Este parque creo que é un sentimento para todos os betanceiros, un sentimento que se converte en compromiso e que entre todos debemos de recuperar. Neste caso, nós como administración local e outras administracións como é a Xunta de Galicia, que ten que incorporar aos seus orzamentos eses fondos que proveñen do goberno central, fondos que comprometen ao Estado, a Xunta de Galicia e ao Concello de Betanzos. E xa por último, para rematar, tamén en calidade de concelleiro de deporte, tamén me quero dirixir neste caso ao Club Multideporte de Betanzos. Como dicía na primeira intervención, coñecidos como as vellas non paramos, que de unha maneira injusta viron cuestionado en diferentes foros o seu traballo. Queremos dirixirnos a eles para agradecerlles de maneira pública o traballo que fan, o traballo que fixeron e o que seguiremos facendo de maneira conxunta. Como dixen, e xa para rematar, retiraremos a pista existente, pero tamén quero manifestar que este Concello ten a intención de executar de carácter definitivo, nun lugar todavía sen definir, pero sí no ámbito das instalacións deportivas, unha pista de salto de longitude, para que os nenos e as nenas de Betanzos poidan continuar mellorando e seguir colocando a Betanzos no mapa deportivo, tanto a nivel provincial, a nivel autonómico, a nivel nacional e incluso a nivel internacional. Sen máis, agradecervos a todos que me escoitades. Nada máis, señora alcaldesa. Moitas grazas. Moitas grazas, delegado. Eu, antes de rematar este pleno extraordinario, quixera facer dúas observacións. En primeiro lugar, agradecer a claridade con que o delegado, neste caso de urbanismo, admite, como non podía ser de outra forma, un erro na ubicación da pista do salto, honrao esa claridade, e incidir, como xa se dixo en varias ocasións ao longo deste pleno e en moitas outras, no compromiso firme, e fíxense, non vou a decir do grupo de goberno, vou a decir do Concello de Betanzos, firme, decidido e imparable co Parque do Pasatempo. Seguramente unha recuperación que todos desexamos moito máis lenta do que todas e todos quixeramos pola propia idiosincrasia do parque, pola súa construción, polos materiais do que está feito e pola súa singularidade tamén, pero imparable. Eso sí,
Necesitamos a implicación e o compromiso tamén firme e decidido de todas as administracións, porque para un concello do tamaño do noso é algo imposible de abordar en solitario. O compromiso da Deputación Provincial coñecémolo todas e todos dende hai tempo, e eu hoxe quero agradecer, fíxeno en privado e fíxeno en público, e quero facelo diante da corporación, o anuncio, o pasado día, non recordo que día foi, na visita que o Conselleiro de Cultura fixo ao remate das obras de recuperación da cuberta de San Francisco, na que se nos anunciou, e despois fixo a través da prensa, a futura próxima, nuns días, licitación por parte da Xunta de Galicia dese plan director imprescindible para o futuro do parque. Un compromiso que é certo que tiña adquirido co Concello e que cumple. Así que, gracias, porque será bo para o parque e bo para Betanzos. Traballaremos para que ese compromiso se materialice en vindeiras actuacións por parte de todas as administracións, tamén do Goberno do Estado, a través dese 1,5% cultural ou a través de outras ferramentas, ou de varias ao mesmo tempo, porque, como saben, os fondos necesarios para a ansiada recuperación son moitos. Pero creo que estamos no bo camiño, no camiño do entendemento e da unidade a prol dun ben único na provincia, na comunidade e atreveríame a decir que no Estado. Ben, pois, sen máis, damos por finalizado este pleno, levántase a sesión. A continuación temos o pleno ordinario que comezará puntual ás 8:30 coa incorporación dunha representante da plataforma SOS Hostelería que vai intervir, por eso esperaremos a hora do pleno, así que temos uns minutos. Boa tarde e vémonos nunha anaquiña. Levántase a sesión.